Que tenaches, abuela? Un quilbis, Que máis? a madame, Que máis? un cacho de queixo, Que máis? a madame, un cacho de queixo, un quilbis e un cacho de pan. Era vou tomar unhas sopas e toque do carallo. E que fixeches toda a tarde? Rasquei. Como que rascaches? Ti, rascándoas? Estuve aquí pola casa, cindei o lume, xe dou máis traballo, esa leña é mala, non sabes, é dura. Temos que ter unha pouca daquelas palas. Pero dá de con periodo que se veña, por fin encendeu. E quen era a tua neta favorita? Lucía Alegre Vázquez. E Carla Sánchez Pópez no? Ai, diz que hoxe que... No Cristina que moito se riron. Que ela sei que é a que máis vocía e máis fan de facer así. Porque elas van, como van os fin de semana? Fanlle como un barco. Van todas e despois sepáranse. Despois eu quise... Dalle un biquiño a Carliña. Como? Outro. Cantos anos tes, señora? Felicidade. 87, nada máis. Nada máis, ni un máis ni un menos, non? E non me falta todo este ano para fazer 88. 22 de diciembre, 88. Casi nada, eh? Pero ainda estamos... Bueno, Visa, un biquiño. Chao.